Teño a orden do día, xa o perdín. Podes guiarche polo acta, Pero el orden del día. Toma este. Bueno, bo día a todos. Primeiro asunto do orden do día é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Nadie ten nada que decir, considérase aprobada. En segundo lugar, a toma de posesión da concelleira María del Carmen Otero Candal, que para iso ten o atrio aí en disposición. Así que, secretario, ten esa palabra. Ben, pois, efectivamente, producirse unha vacante na corporación e conforme establece a legislación de réxime electoral, a nova concelleira electa aportou as declaraciones sobre bens patrimoniales e sobre causas de posible incompatibilidade, reunindo os requisitos establecidos na Lei Orgánica de Réxime Electoral General para poder tomar posesión. Entón, establecese a obriga de dar lectura á fórmula regulamentaria, cando prefira. Moi ben, pois... Non xa é concelleira a todos os efectos. Efectivamente, pasou de concelleira electa a concelleira de pleno dereito. Pois moita sorte, Carmen, e benvida a esta casa consistorial, a este salón de plenos que é o máximo órgano que hai dentro dun concello onde teñen representación todos os grupos municipais. O seguinte asunto do orde do día é adhesión e aprobación ao borrador dos estatutos da Asociación de Concellos Galegos afectados pola estrada da peaxe A9. Pero, como ben sabedes, levamos anos, non de agora, sino que levamos lote de anos por reivindicando o de que o IBI da AP9, que estaba sendo bonificado dende a dictadura dende o ano 73, que foi cando se puxo en marcha esta AP9, ou polo menos de ali, dende que está posto o IBI, tiña unha bonificación do 95%, cuestión que xa levábamos moitos anos reivindicando e que agora, pois por fin, se establece como xa hasta o ano 2048. Estamos recibindo boas noticias de Madrid que de momento o que fan é bonificar para os que viaxan 20 veces durante o mes, pero xa non falan de eliminar o que é o poñer gratuito o que é a P9, porque era o que nos faltaba, é dicir, que cando podemos cobrar algo que se poña gratuito, os perjudicados que somos nós, ou seja, decir, os concellos polos que pasa foron os perjudicados, o que nos faltaba agora é que non la puxeran gratuita cando nos están cotizando cartos, que realmente onde causaron mal foron os nosos concellos. Esperemos que veña o sentido común e que non o poñan gratis. E, fundamentalmente, cando realmente a Unión Europea está exixindo ao Estado español de que nas autovías se poñan de peaxe, eu non vou a entrar nesa historia, o que nos faltaba é que ahora que está cotizando aos concellos aos que salvaxemente afectou, que agora lle quitarán eso. Bueno, en resumidas cuentas, para defender os intereses dos concellos, porque a través da AP9 a proposta foi nunha reunión que houve de crear esta asociación de concellos afectados pola AP9. O principal punto era de que a primeira reivindicación que vamos a facer vai a ser a de actualizar o valor catastral que está, o último valor catastral é do ano 2007 e, polo tanto, o que pretendemos é que se actualiza ao ano 2024. Bueno, pois iso era o que dicen os estatutos ou polo menos a proposta que hai para elaborar esta asociación. Palabra... Si, eres ti primeiro ou é aquí? Eres ti? Nada, o Bloque nesta postura vai a seguir sendo coherente. O señor alcalde di que
Non se reivindica a gratuidade das peaxes, o Bloque sigue reivindicando a gratuidade dos peaxes, leva 20 anos desde que estaba Francisco Rodríguez no Congreso reivindicando a gratuidade das peaxes e que se traspase a P9 aos galegos e as galegas. En toda esta loita, que hai 20 anos que empezou, non tivemos apoio de ningún dos partidos estatais, nin do PP, nin do PSOE. Levouse ao Congreso en múltiples ocasións e a cuestión foi aumentar a concesión 10 anos o PSOE a primeira vez e outros 10 anos o PP a segunda vez. Concesión que a Unión Europea considera que é ilegal. Entón, como creemos que é un ben maior que todos os galegos e as galegas poidan disfrutar dunha autovía e dunha autopista gratuita, libre de peaxes que sexa dos galegos e as galegas pública, e dentro deses galegos e as galegas está a xente do Concello de Abegondo e dos concellos que se ven afectados, mas alén diso, temos noticias que os concellos que se reuniron aquí, non todos teñen moi claro a aprobación dos estatutos. De feito, sabemos de algún concello que o está estudando e que vai a volver a levar a pleno. O Concello de Ordes está en pleno hoxe sobre ese aspecto e os concellos do BNG non se van a sumar a este estatuto, co cal nós imos votar en contra. Pola nosa parte, nós vamos a estar a favor de todas as actuacións que supoñan un aumento de recursos para os veciños e veciñas de Abegondo. Si prospera e vai a supoñer un aumento nas arcas municipais, pois o que vamos a exixir é a transparencia de onde van a ir parar eses fondos. Polo tanto, nós neste punto votamos a favor, apoiamos a adhesión a esta asociación e contamos con que poida ter un bo final. Muchas gracias. Vamos a ver, o deste ano foron os fondos, na práctica totalidade, foron para aportar os cartos para os loureiros, porque tiña unha financiación de 1.100.000 euros do goberno, do Estado, o Fondo de Generation, e os outros 500.000 foron, desto digo, que evidentemente foron, neste caso, para isto. Señor representante do BNG, eu, de verdade, que lle acedo calquera postura que poida ter. Alá vostede se prefiere seguir os designios dun grupo político máis que os propios dun concello. Alá vostede. Nós, evidentemente, como comprenderá, eu só me non entende tamén, nós impoñemos ou preferimos o tema do Concello que é o tema dun partido político. E, polo tanto, se vostede quere a gratuidade e negarnos a nós a posibilidade, por fin, de poder cobrar estes cartos, que a bonificación agora xa non hai, alá vostedes e máis a súa política, esa cousa súa. Evidentemente, o Concello de Santiago xa que dice que o BNG non o vai a facer, eu acordo, xa sei que agora, como houve unha directriz, xa non viñeron á última xuntanza, pero iso é un problema dun grupo político. Alá, a alcaldesa de Santiago se prefiere quedar sin os 800.000 euros que vai a recaudar todos os anos a maiores ali na historia. E iso xa é un problema. Se quere a gratuidade, evidentemente, os que lle causaron mal, agora vamos a vernos recompensados. A quen nos causaron mal. Se o que quere a gratuidade para o resto de Galicia, menos o do Eixo Atlántico, incluído o Eixo Atlántico, alá vostedes. É unha cuestión súa a de preferir o que diga un partido político aos intereses dun concello. Alá vostede. Entón, votos en contra, pois eu, votos abstencións e votos a favor. Aprobas. Siguiente asunto. Moción. Ten unha moción, non? Pois veña, dalle, oiga, ten 5 minutos. De acordo. A violencia machista é o problema máis importante que afecta a vida das mulleres na nosa sociedade. Unha violencia que, malia os intentos de negala ou homologala, a calquera violencia que impulsa as posicións retrógradas da dereita e da extrema dereita. Desde que no inicio das estadísticas no ano 2003 computase máis de 70 mulleres asesinadas na Galiza, unha cifra que
Mentres falan, poderei parar, non? Pareceu escoitar disposicións retrógradas da dereita da extrema dereita, non? E pretende que vostede que aprobemos nós. Vale, sí, vale. Máis de 70 mulleres asasinadas na Galiza, unha cifra que temos que ser conscientes que é incompleta pola limitación ao longo tempo das caracterizacións dos feminicidios e pola invisibilidade na que aínda quedan moitos casos pola situación de especial vulnerabilidade das víctimas. No que vai de 2024, o feminismo galego convocounos ás rúas para mobilizarnos xa contra 4 feminicidios. En outubro, o terrorismo machista acabou coa vida de Fadouá Azcar, asasinato que deixa tamén unha víctima de violencia vicaria, unha crianza de 13 anos. En agosto saímos ás rúas polo feminicidio de Mercedes Ríos Muñiz, de 74 anos. En marzo, contra o asasinato de Andrea Iturri Álave, de 25 anos, que deixaba tamén unha crianza, e este mesmo mes de novembro saímos ás rúas polo feminicidio en Baiona de Estela Blancs, de 36 anos. Ante esta situación, observamos con preocupación como as cifras se asumen cada vez máis como parte do día a día, normalizándose no lugar de escandalizar. É preciso, polo tanto, avaliar que podemos facer para evitar o avance da violencia machista e dos feminicidios. Galicia conta cunha lei, a Lei 11/2007, do 27 de xullo, para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que inclúe medidas integrais para a sensibilización, a prevención e o tratamento da violencia de xénero, así como a protección e o apoio ás mulleres que a sofren. Porén, hai aspectos desta lei que non se cumpren ou non se desenvolven. Un destes aspectos é o da atención psicolóxica. Outro aspecto fundamental para a loita da violencia machista é reforzar os recursos de proximidade, como son os centros de información á muller, que se ven son de titularidade municipal, e a Xunta de Galiza quen delimita os requisitos que deben cumprir para a súa creación, os seus principios de actuación e as súas funcións, e contribúe ao seu financiamento. Male a ser unha demanda histórica do municipalismo e das traballadoras destes centros, a Xunta de Galiza segue sen abordar unha mellora do seu funcionamento. Finalmente, compre sinalar a preocupación ante importantes pasos atrás no simbólico e na articulación do sistema de protección ás víctimas que está a dar o Goberno do Partido Popular, despois da supresión da Secretaría Xeral de Igualdade de rebaixar o seu rango institucional. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galiza a adoptar prioritariamente as seguintes medidas: aprobar e dotar orzamentariamente un plan de reforzo dos recursos de persoal necesario para poder prestar atención precisa á saúde mental na sanidade pública e dar cumprimento ao mandato de prestar atención á asistencia psicolóxica para as víctimas de violencia como un servizo de atención primaria, en coordinación coa especialidade nas áreas sanitarias. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existe ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa. Rectificar a súa decisión de privatizar os futuros centros de crise 24 horas para a atención de mulleres víctimas de violencia sexual e garantir a prestación deste servizo desde o sistema público de saúde, con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial e directamente ao cargo da Administración Pública, así como a celebrar a súa posta en marcha nas 7 áreas sanitarias. E 2, instar ao Concello de Abegondo para que lle facilite aos traballadores e traballadoras do municipio, así como tamén á Corporación Municipal, cursos de formación relativa á violencia machista, á igualdade no ámbito laboral e como enfrontar procesos de acoso laboral, familiar ou social, formación en diversidade e novas masculinidades, para deste xeito ir diminuindo a forte pegada que o patriarcado ten na nosa sociedade. Desde o PSDG-PSOE de Abegondo consideramos o 25N unha data de referencia por todo o significado que ten a favor da non violencia hacia as mulleres, pero tamén de ningunha forma de violencia. Recordamos que esta lei, a Lei Orgánica 1/2004, foi aprobada por unanimidade no Congreso dos Deputados por todos os partidos políticos. Ademais, o pasado mes de abril deste 2024 aínda, aprobouse a primeira normativa europea contra a violencia de xénero,
pensamos que queda moito por facer, consideramos o aumento dos recursos económicos para favorecer a divulgación da non violencia hacia a muller, de medios materiais con campañas de sensibilización e educación e de medios humanos, aportando profesionais que mediante charlas e actividades formativas para que os nosos rapaces e rapazas, homes e mulleres no futuro próximo sexan capaces de convivir dun xeito pacífico, sen violencia e respetando o dereito a vivir. É un apunte e unha consideración. Por todo isto, recalcando o noso compromiso con esta causa e para erradicar esta lacra da sociedade, incluída en Abegondo, para a prevención, o noso voto vai a ser a favor da moción. A votar a favor disto, pero ao ler inteiramente, como comprenderá vostede, eu represento un partido, se dice de dereita, se chamame retrógrado. E como comprenderá, non lle podo permitir porque eu non hai persona que respete máis en este caso, a señoras. En este caso, na igualdade, aquí, creo que hai máis mulleres dentro do Concello, traballando dentro do Concello que homes. Evidentemente, tamén supón un ataque contra un goberno. Vostede utiliza o Concello de Abegondo para presentar mocións do seu partido político. Isto é a mesma moción que presentan en todos os concellos. Eu entendo que vostede sirva de correa transmisora dunha organización. Eu particularmente non o fago. Vostede é libre para transmitirlo e facer o que considere oportuno. O que sí que non lle vou a permitir é que me chame a min retrógrado nin aos meus compañeros. Eso sí que non. E, polo tanto, como comprenderá, non lle vou a admitir. E íbamos votar a favor e incluso poñer os medios. Pero está claro que os medios seguiremos poñendo para o razonamiento que fai o concelleiro do PSOE. Estou de acordo co que engadiu o compañeiro do PSOE, estou totalmente de acordo, pero co seu non. E, polo tanto, vamos a votarlo en contra radicalmente se apoiar o que dixo o concelleiro do PSOE. Dígame. Home, que me diga eso un alcalde dun concello que non ten nin protocolo antecoso, nin plan de igualdade, nin plan de diversidade, deixa bastante que desear, non? Mire vostede, nós aquí temos un persoal que decimoslle que nos propoña todo aquilo que considere oportuno para eso. E eu, sin ir máis longe, que son presidente do consorcio, ainda o outro día leín un manifesto e ao mesmo tempo foi que vostede non estaba, por certo, a unha andaina onde efectivamente se reivindicou tanto o dereito das mulleres como ao mesmo tempo ir en contra da violencia machista. Vamos a ver, vostede pode facer o que estime oportuno e cando estime oportuno e defenda os intereses que vostede defenda. Eu podo estar bastante máis de acordo co que dice o concelleiro do PSOE, porque ao fin e ao cabo, independentemente de que apoie por as razóns que sexan, pensa en Abegondo, non pensa nun partido político. Agora, independentemente de que o represente, agora que vostede se atreva a presentar aquí unha moción para que nos a apoyemos e que me chame retrógrado a min e a meus compañeros, non se lo permito. Así de claro. Entonces, se quere cambiar de alguna maneira a moción, cambia, senón eu sí que vou a facer a manifestación de que non se lo permito ni a usted ni a nadie. De acordo? Vale. Quere dicir algo máis? Bueno, pois votos a favor desta... Digo, perdón, votos en contra. Abstencións? Votos a favor? 3. Non prospera. Conste que engada o que lle dixen agora con respecto a ese asunto, que non lle permito a ninguén, e esa é a razón pola cual se vota en contra. Estamos totalmente en contra de la violencia contra Totalmente en contra, non hai ningún motivo. Ahora, as estrategias políticas do seu partido é cousa súa, pero aquí nin lle vai colar esa ni ningunha outra, esa cousa súa. Bueno, se nombrou a un xuiz director general e dice que non se dou valor. Pero iso é igual. Vostede faga a súa política, faga ya ao seu partido, que lle irá moi ben. Efectivamente, alá vostede, iso é cousa súa. Siguiente moción. Sí, lea.
electrónica do Concello, o 20 de 10 de 2024, ás 20:32, número de rexistros rematada en 1875, ao que o Concello non deu resposta. Unha vez que nos trasladan o documento, sometémolo a debate na Asamblea Local, non o decide Blan, vai á Asamblea Local, e o 16 de novembro falamos con eles e decímoslle, como estamos de acordo coa filosofía do documento, vámolo a presentar como moción, e o único que fixen foi o documento que eles registraron en castelán traducilo directamente ao galego, nada máis. Entón, di así: desde fai máis dunha década, a Comunidade de San Egidio e a Amnistía Internacional organizan conxuntamente a finais do mes de novembro un acto cidadán contra a pena de morte. Durante o acto ilumínase un edificio emblemático como signo de apoio á abolición da pena capital. Este acto anual enmárcase dentro da Xornada Internacional de Cidades pola Vida, Cidades contra a Pena de Morte, da Comunidade de San Egidio e a Amnistía Internacional, que rememora que o 30 de novembro de 1786 o Gran Ducado da Toscana foi o primeiro Estado en abolir a pena capital. En 2002, Sant Egidio lanzou a primeira xornada de Cities for Lives coa participación de 80 cidades, cifra que na actualidade supera as máis de 2000 cidades dos 5 continentes, das que 78 son capitais do Estado. Esta iniciativa permite potenciar o papel que poden desempeñar os concellos no proceso de abolicionista organizando e difundindo iniciativas educativas e culturais que manteñen viva a atención sobre este tema fundamental, xunto ao fenómeno da violencia difusa en moitos contextos urbanos. Gostaríanos que o Concello de Abegondo participase nestas iniciativas para continuar o compromiso en favor do respeto da vida e da dignidade humana e para sensibilizar aos cidadáns sobre a urxencia de eliminar a práctica inhumana da pena capital do panorama xurídico e penal dos Estados. Como se recolle nos sucesivos informes globais de Amnistía Internacional sobre as condenas á morte e execución, as cifras mostran que a pena de morte está firmemente en decadencia e que se están tomando medidas efectivas en todo o mundo para poñer fin ao uso deste castigo cruel e inhumano. Os últimos anos viron como o impulso cara á abolición mundial deste castigo cruel, inhumano e degradante segue o seu curso a pesar de que algúns países van en contra desta tendencia. Trátase dun gran paso, mas aínda se temos en conta que cando a Amnistía Internacional comezou a loitar contra a pena de morte en 1977, só 16 países aboliran totalmente a pena de morte da súa legislación na práctica. Na actualidade, a maioría dos países do mundo, 144 países, máis de 2/3 dos países do mundo renunciaron a este castigo cruel e inhumano. A pesar da mellora das cifras e a realidade é que aínda queda traballo por facer. Numerosos países seguen poñendo en práctica a pena de morte sen restriccións e miles de persoas permanecen en corredores da morte de todo o mundo. En tal escenario, dende o grupo do BNG, dándolle voz á cidadanía que nos trasladou este documento, queremoslle propoñer á Corporación Municipal as seguintes accións para o seu debate a pleno. Sumarse á lista das cidades pola vida e contra a pena de morte a través da seguinte ligazón, promover unha declaración institucional para converter ao Concello en cidade pola vida e contra a pena de morte, e a súa consecuente adhesión á Rede Internacional de Cities for Lives, como xa fixeron en anos anteriores decenas de municipios de todo o Estado e miles noutros lugares do mundo, como Ámsterdam, Berlín, Bruselas ou Nairobi, entre outras. Celebrar o 30 de novembro un acto cidadán coa iluminación ou colocando unha pancarta contra a pena de morte nun edificio emblemático da súa localidade. Sabemos polos cidadáns que estiveron en contacto con nós que Sada se sumou a isto e Oleiros tamén se sumou a isto. É evidente que os que estamos aquí e vivimos en Abegondo somos un pobo civilizado que nos gusta vivir en paz e que estamos contra a pena de morte. Creo que é un pouco evidente. Que Abegondo apareza ou non na lista, que o compañeiro do bloque Xuxire non consideramos que nos vai a supoñer nin máis conciencia nin menos ao respecto. É dicir, calquera manifestación
contra esta cuestión pois é evidente, volvo a repetir, pero tampouco considero que sea algo de demasiada relevancia para a vida dos nosos veciños e veciñas. Sí que me gustaría que cando se presenta calquera solicitude pois que se houbera unha resposta por parte do equipo de goberno. Non é a primeira vez que isto sucede, de feito, pois, como grupo solicitamos e entregamos documentos que non foron respostados, e sí que esa forma de xestionar as inquedanzas da xente de Abegondo sí que nos gustaría que se cambiase. Con relación á moción, nos vámonos a abster, tampouco dispoñemos de gran información con respecto a este punto, ao tema da lista de cidades en contra da pena de morte e todo isto. Polo tanto, non vamos a emitir o voto nin favorable nin en contra, vámonos a abster, e sí que nos gustaría que calquera inquedanza desde os veciños que presenten por rexistro nun formato legal e normativo que sea respostado. Nada máis. Unha cousa distinta é que, trae aquí outra vez cuestións que non son relativas ao Concello de Abegondo, que son prácticamente verdades a nivel mundial, é dicir, que estamos, preguntáronse a nós se vamos a estar a favor da... era o que nos faltaba, que dixéramos que sí, que estábamos a favor da pena de morte. Como somos, como era antes, retrógrados, pois podíamos estar a favor da pena de morte. Pois desta volta non vamos a estar a favor da pena de morte nin somos retrógrados. Que quería aclarar? Quería aclarar que esta non é unha moción que presenta o Bloque. Este é o documento traducido que se rexistrou por sede electrónica por unha serie de cidadáns. Non a presenta o Bloque. É o que a presenta. É dicir, presento eu porque dou voz a eles despois de que eles falaran con nós. Pero nada máis. O que vexo que apresentou o Bloque. Sí, pero busque no rexistro e verá que é exactamente a mesma, só que en castelán. Será o responsable de presentala. Bueno, pois mira, nós tampouco nos vamos a opoñer a esa iniciativa dos cidadáns, según dice vostede, e vamos facer o mesmo que o PSOE, vámonos a abster. Entón, xa se encargará vostede, se necesita algunha axuda para facer este tipo de iniciativas que tenga, avísenos, pero ten o personal municipal para a súa disposición. Vais a aprobar con un voto a favor e o resto de abstencións. Digo eu, se estamos todos de acordo. Secretario. Eu tomo nota. Vale, votos en contra? Nada. Abstencións? Votos a favor? 1. E que se encargue el concejal de poner a andar esa historia. Siga, outra. Hola. Mira, esta moción realmente non a vou a ler porque é moi extensa. Simplemente a traemos aquí porque unha vez que analizamos o PEXón e despois de analizar e presentar as alegacións que se fixeron polo da numeración digital e ver que hai numerosos erros dentro do PEXón, a parte, como xa avisamos cando nos abstivemos a aprobación do PEXón e nas alegacións anteriores que presentamos ao PEXón, íbamos a traer diferentes mocións para ir á corrección de erros. Esta vai sobre a delimitación das parroquias. Partimos dunha cousa que o alcalde repite moitas veces, que a parroquia é un termo puramente religioso, cando non é así. A parroquia foi instituída por Teodomiro no século VI, que era un rei civil, non un rei religioso. E despois é a unidade mínima de división territorial en Galicia que leva funcionando desde o século VI perfectamente. Hai multitud de bibliografía que defenden o uso da parroquia como esa división que os concellos utilizan para poder articular todas as medidas que despois levan a cabo tanto a nivel social como a nivel de infraestructuras como a nivel de servicios sociais, etc. Entón, numerosos, traio aquí 2 libros, estes, Estado, Poder e Estructura Política na Galicia para
que está moi ben e fala precisamente desa división territorial, e este mover os marcos, a desorganización do territorio galego, que tamén está moi ben. Tamén digo que non é un termo parroquial, porque se vamos á etimoloxía, ven de paroiquía, e paroiquía significa veciñanza, non significa nada relixioso. Entón, cando nos enfrentamos á división parroquial no Pexón, vemos que se establece en todo o seu lexendado un mapa totalmente artificial, parece un mapa racionalista do século XVIII, que que non coincide co mapa que ten a Xunta no Sigma, que este outro de aquí, e que tamén se utilizaba no Concello de Begondo, se usou durante moito tempo. A partir aproximadamente do 2012 aparece este, e cando vas ao Pexón ves cousas como que, por exemplo, a Montouto quítanlle case o 25% do territorio en favor de Folgoso, a Bizoño tamén lle quitan territorio a favor de Folgoso, a Montouto danlle terreno de Figueroa, como é Figueroa Pequeno, ou danlle terreno de Abegondo, como é Fixós, ou danlle terreo de Sarandós, como é Geixade. E iso todo aparece no Pexón. Despois, aparecen terrenos como Castro Maior, que foi sempre de Bizoño, está aquí, Castro Maior, que aparece na parroquia de Folgoso, Santa Dorotea, cando todo o mundo sabe que Castro Maior foi sempre toda a vida de Bizoño. É dicir, hai unha serie de problemas nas limitacións parroquiais en Abegondo que o que están facendo é que o día de mañán documentos que emanen dese Pexón, que é o documento base de organización do territorio aquí en Abegondo, despois teña máis erros. Eu consultei con registro e con algún notario e dixeronme que esos erros poden ir agravándose según se vayan sumando. Non pude entrar aquí, estou esperando, pedinlle ao Colexio de Notarios de Galicia un informe sobre cales podían ser as consecuencias disto. Cando teña, a ver se o podo traer, se é como mandan, claro. Entonces, nós o que pedimos é só un punto, nada máis, que é instar a equipa de goberno para que se faga un plan que abranga unha revisión das límites das 19 parroquias no Concello, revisión seria, científica, atendendo a criterios xeográficos, históricos, textuais, sociolóxicos, culturais, atendendo a documentos notariais, a foros, a arrendamentos e todo tipo de documentos que nos permitan delimitar as parroquias do mellor xeito posible, para termos un Pexón riguroso e fiable, non cheo de grallas, de contradicións constantes, de paradoxos, facendo o seguidismo dunha división parroquial totalmente artificial que nada ten a ver coa que manexa a Xunta. Se atendemos a esta petición, os documentos posteriores que teñan como base os alicerces do Pexón terán moitas menos grallas e non xerarán enfado e frustración na veciñanza debido aos quebracabezas burocrático-administrativos que teñen actualmente. 2. Facultar á alcaldía e á concelleira e concelleiro en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Desde o PSDG-PSOE de Abegondo trasladóusenos por o malestar de varios veciños por estas delimitacións que en moitos casos perxudican os lindes de fincas. Tamén é certo que o Pexón creemos que é unha ferramenta viva que deberá de irse actualizando ou modificando en función do que a normativa nos poida ser necesario. Nós vamos a votar a favor desta moción para que, evidentemente, o Pexón, canto máis axustado estea ás necesidades e a normativa do noso Concello, pois estaremos aí para iso. Por todo isto, instamos con o noso voto a favor desta moción a que se elaboren cantas modificacións sexan necesarias e se teñan en conta, ademais, este tipo de problemáticas. Vamos a ver, eu estou de acordo con cando hai algún erro na documentación se corrixa, porque efectivamente para iso xa se dixo no seu momento que pódese convocar cando se queira un pleno para a corrección de errores. Agora ben, estás referindo a delimitacións parroquiais, foi o que entendín. Están malas delimitacións parroquiais, onde? Que é da parroquia de Folgoso, San Bartolomeu. Folgoso limita nas cabezas. Bueno, vamos a ver, mirade.
Eu vou dicir unha cousa. Eu non estou en contra do que se hai algún error por circunstancias determinadas, que non o sei, San Bartolomeu evidentemente sempre foi de Montouto, de que se correxa. Agora, yo lo siento mucho, pero meterme a la vos e a vosa conciencia, metervos nas delimitacións religiosas, este concello é un concello que non é relixioso, nin para unha tendencia, nin para outra. Meterse, perdón, por favor, estou falando eu, meterse nunha delimitación parroquial, que é unha delimitación estrictamente religiosa, non me parece que sexa razonable por parte nosa. Pero, bueno, alá vostedes a súa conciencia. Eu, evidentemente, había determinadas historias no que eran as delimitacións para o tema o tema digital que se puxo en marcha para os rueiros. Había determinados sitios que quedou paralizado precisamente porque se dixo que non había, que se quería cambios. E vostede me parece que era un dos que estaba de acordo e que non se fixeran cambios. Sorpréndeme que agora quere falar deses cambios. Eu particularmente insisto, a parroquia como tal, a definición é tal. Parroquia é unha iglesia cos seus... non, o que é? Non vou a ningún lado. Estou dicindo, aquí. A definición da Real Academia Española. Poño ali, delimitación administrativa propia de Galicia. Aquí. Administración... Que tipo de administración é galega? Non é religiosa. A parroquia non é religiosa. Secretario, é unha delimitación religiosa, sí ou non? Tú sabrás. A ver, a nivel municipal non consta como tal, pero... Vamos a ver, eu non me vou a meter, de feito, probablemente adquiramos ou seamos receptores dun ben religioso que vai a ser para o Concello dentro de poucos días ou de poucas semanas, pero tan pronto como teñamos, evidentemente, vou ceder aos veciños, porque o Concello, como tal institución, non debe de ser tendenciosa a nivel religioso, e, polo tanto, a mí me parece unha animalada, pero, de calquera forma, vostede será o que efectivamente o represente. Eu non me vou a meter. Agora ben, se quere facer algunha proposta, fale cos curas, eu encantado da vida, aquí, despois de que fale cos curas, que me diga exactamente hasta onde chega cada unha das parroquias. Eu encantado. Pero, de momento, de que eu saiba, de momento a parroquia é unha delimitación estrictamente religiosa. Se teñen algunha historia para como se chama, para facer algunha subsanación ou algunha subsanación de algún erro que hai, eu encantado da vida. Por lo tanto, votos en contra, abstencións, votos a favor. No prospera. Seguimos. Siguiente asunto. Casa Concheiro. Bueno, informes da Alcaldía das Casas Concheiro. Bueno, isto era que tiña eu para decírllelo no sentido de que estaba previsto neste ano adquirir, xa se había adquirido xa fai creo que foi o ano pasado, dos inmuebles que efectivamente da mesma familia da Casa Concheiro, que era o que está xusto enfrente da iglesia que ven da carretera que ven de San Pedro de Nós. É máis un terreo que tiña aproximadamente unhas 5, creo que son 5 solares ou 5 parcelas para poder construir. Cando se fixo o presuposto deste ano, vinculouse a compra deste ben e despois do que queda, que son as dúas establecimentos, un que foi un cine e o outro que foi unha cafetería, que antes foi tamén unha cervecería, e o outro tamén un salón de bodas, e máis 15.000 metros cuadrados aproximadamente, e programouse neste presuposto, pero debido a que iba vinculado polos gastos, os cartos que tiñamos que meter nos loureiros para financiar a restauración, non se puderon poñer fondos de libre disposición e vinculounos á intervención á venta desas 5 parcelas de aí. Consideramos, ou neste caso o alcalde considerou que era mellor non vender as parcelas, porque tampouco non é
a estrategia por parte deste Concello ou deste Goberno a de dedicarse a vender parcelas, como outros efectivamente o fan, algún mencionou este señor, venden parcelas, parece moi ben que está no seu dereito. Pero nós consideramos que non, e vamos a intentar meterlo ahora para o presuposto deste ano que ven, e a intención é facer algo relativo o que é a terceira idade. Non un centro da terceira idade nin unha residencia, nin un centro de día, senón algo singular, pero que sexa única e exclusivamente para os habitantes do Concello de Abegondo, fundamentalmente para aquelas persoas que viven solas e que teñen necesidade de un auxilio en un momento determinado, que poidan residir ali ou non, estar na casa, e que poidan ter algunha enfermedade, non ter onde estar e poder ter ali un sitio. Se lle teño dito ao secretario e máis aos servicios sociais de que nos vayan diseñando algunha fórmula para poñer en marcha isto, pero o primeiro que temos que facer é a compra destes bens. Témolos apalabrados en 400.000 euros, tanto os 15.000 metros cuadrados como os dous edificios, a ver se o podemos comprar con respecto a ver se na primavera deste ano ou no verán podemos facer efectivo aprobando o presuposto. A información que lles dou é precisamente porque neste presuposto non se puide executar polo motivo que lles acabo de decir. Seguinte asunto do orden do día, decretos da alcaldía e apartado de rogos e preguntas. Rogos e preguntas. Señor alcalde, ten pendente unhas preguntas do pleno anterior e logo outra pregunta. Perdón, déixame contestate, que o secretario puxemos aquí por escrito, non sei onde están, espera un momentito. Rogos e preguntas. Preguntou vostede a número 6, no pleno ordinario 30 de maio. Bueno, a pregunta é, en canto á factura pola que pregunta é de enerxía eléctrica e o período de facturación comprendido o 31 de marzo de 2022 ou 31 de marzo de 2022, pero foi presentada a factura no ano 2024. A adxudicación á xestión do campamento turístico de Beche, a Sociedade de Inversións Turísticas Beche é do ano 2023. Por lo tanto, o pago da factura corresponde ao Concello de Abegondo. Ainda que foi no ano 2024, correspondía ao período de marzo do ano 2023, entendo, non, secretario? Dice, e cando pretenda a equipa de goberno demostrar o seu inmenso espírito democrático, bueno, somos retrógrados, non podemos ter espírito, somos malvados, somos malvados de todo. Os que son auténticamente democráticos, porque son mellores os votos, son vostedes. E darlle acceso ao BNG ao convenio que o Concello asinou no seu día co Deportivo da Coruña. A resposta é o Concello de Abegondo deulle acceso aos convenios asinados co Deportivo da Coruña no mes de outubro. Non sei se acerta, pois que lle den acceso. O última era, hai unha tempada, o BNG presentou unha moción sobre se pedía unha ordenanza que regulase os usos de autorización de diferentes centros sociais. Bueno, a resposta é, os veciños fan unha solicitude de local que queren utilizar e autoriza esa mesma segundo a disponibilidade do mesmo. A ninguén se lle denegou a ninguén se lle por motivos sociales, non por motivos políticos. Por motivos políticos, iso se lle dixo a Valedora do Pobo que é contra o dereito de reunión. Ah, sí? Bueno, pois non se preocupe vostede que o dereito de reunión... dixo a Valedora do Pobo. Bueno, pois a Valedora do Pobo que vai ao xuzgado se quere ter a razón. Eu estou dicindo que aquí os locales públicos deixaselle a todo o mundo que o solicita, evidentemente con carácter social e non eminentemente político. Por unha moi sencilla razón. E voulle dicir a razón. Nunha ocasión, alguén, e non vou a dicir o grupo político, porque seguramente que sería do bloque, solicitaron e deixaron feito unha argallada. E como comprenderá, ademais a resposta que se lle diu á xente foi o seguinte: como é do Concello, agora que veñan os do Concello a limpalo. E aquí aos cidadáns que se lles deixan os locais sociais, obrígaselles a que os deixen nas mesmas circunstancias que os recibiron.
Como comprenderá, non estou disposto, cando se goberna vostede, fago e incluso poña a servicio xente para que limpe os locales cando vayan os políticos ali. Eu, como comprenderá, non estou disposto a que un grupo político vai ali que rompa ou que ensucie aquilo e que logo despois, evidentemente, non o limpe. Dígame, eu respondinlle, Señor secretario, que di a normativa a respecto de prestar os centros sociais aos grupos políticos? Sabe vostede que eu non podo responder preguntas neste turno, non? Ten vostede a palabra. Quería preguntarlle se queres que llas deixe ao secretario contestas no próximo ou non sei como queres facer. Rogos e preguntas. Quero facer algún rogo, pago e algunha pregunta tamén. O día 10 de novembro de 2024, no magosto celebrado na parroquia de Montouto pola Asociación Sociocultural Mulleres de Montouto, achegóusenos unha nai que ten un neno de primaria e máis un bebé que para que, por favor, solicitásemos un parque infantil e un circuito biosaludable para as inmediacións do centro social. A nosa resposta foi que xa fixéramos esta petición en múltiples ocasións e que o alcalde dixera no pleno que os aparatos xa estaban nunha nave e que había que colocalos, dándolle orde ao tenente alcalde Alberto Seoane para que se preocupase polo tema. Con todo, de momento, non hai parque infantil nin circuito biosaludable. Ten a equipe de goberno a intención de dotar dos elementos nomeados aos terreos do Centro Social de Montouto, como xa solicitamos en pasadas ocasións, se é así, en que prazo? Moi ben. Se lle contestarei. Hai unhas semanas atrás, e despois de termolo solicitado xa hai máis de ano e medio, tivemos acceso aos convenios que o Concello de Abegondo asinou no seu momento co Deportivo da Coruña, concretamente o convenio de 1999 e o convenio de 2003. Ao revisarmos ambos os dous, puidemos observar varias contradicións e paradoxos, mas o que nos chamou moito a atención é que no convenio de 1999 o Deportivo fai unha cesión do seu dereito de superficie durante 30 anos. Pasados estes, as instalacións construídas con cartos públicos pasarán a plena propiedade do clube e este abonará ao Concello durante 50 anos 12.020,24 euros anuais que se actualizarán segundo o IPC. No entanto, no convenio de 2003, a cantidade que o Deportivo lle ten que chegar ao Concello durante 50 anos muda a 6.010,12, exactamente a metade da anterior. Pero, alén diso, nun pleno onde o alcalde contestaba a unha pregunta do BNG sobre a cidade deportiva, este falaba de aproximadamente 12.000 euros en 50 anos. Visto todo o anterior, cal é a cantidade real que terá que abonar o Deportivo da Coruña? A verdade é que agora que me está comentando eso me resulta sorprendente, non sei agora mesmo, non sei se son 6.000, se son 12.000, o único que sei, se se variou, pois sería por algunha razón. Creo que os rapaces das escolas de fútbol teñen o ano, me parece, cada un carné do Deportivo para ver os partidos. Non sei se ten algo eso que ver con ese convenio, non o sei, agora mesmo non lle podo respostar, pero é un convenio que está firmado e que foi xa no 2003, a do ano 99, está en vigencia. Dos convenios que nos prestaron está firmado do 2003, o do 1999, o que eu vin non está firmado. Bueno, pois mire, tanto un como outro están firmados e debidamente firmados, sin problema ningún. Están os dous, un do ano 2003 e do 1999. Home, eu se non estou de acordo con eles, pois pode presentar unha denuncia pública ou presentalo no xuzgado, pero creo que xa non procede agora, que creo que caducou, me parece, non? Se é do ano 99 e 2003, máis ben estarán caducados, se vostede cree que están mal feitos, pois, bueno, alá vostede. De calquera forma, tamén lle vou dicir unha cousa, querido concelleiro. É un consello que lle vou dar. Non meta as cuestións privadas nos temas públicos. É un consello, simplemente é un consello, nada máis. Porque ao mellor igual algunha vez pois vai levar algunha resposta que ao mellor igual non lle interesa recibila. Non volva, digo, é un consello que eu lle dou. As cuestións de carácter privado das persoas, pois deberían de ser de carácter privado e non leválas a cuestións de carácter público como o que está falando vostede agora. Siga. Creo que lle respondí bastante ben e creo que me entendeu. Realmente non sei a que se refire con carácter privado, Como poidemos observar estes días, xa van rematando as obras que están a facer detrás do Concello, obras que tiñan un prazo de execución de 3 meses e que se estenderon por máis de un ano debido a diversas razóns que a Alcaldía debullou en prensa.
Mas desde o BNG creemos que nun proceso de humanización dun espazo público son fundamentais os espazos verdes e a presencia de árbores. Estos últimos imprescindibles nun momento de cambio climático para a regulación e o control da temperatura ambiental. É por isto que gostaríamos de saber se a equipa de goberno ten previsto dotar de espazos verdes e arborado este espazo público. Home, mire vostede, a mesma casi parecidos termos dixo un técnico do Plan Xeral na Xunta na Dirección General de Urbanismo. E díxome que había poucos espacios verdes en Abegondo. E dixenlle, home, outra cousa non teremos, pero espacios verdes en Abegondo temos. Eu creo que o 90% de Abegondo é espacio verde. Home, o que me quere dicir que deberíamos de plantar algún árbol ou algunha cousa aí. Bueno, pois o mellor é algo de ornamento ahora, porque faga falta verde en Abegondo, home, con todos os meus respetos. Creo que non fai falta, pero bueno, era vostede. Eu estou respondendo ao que vostede me traslada. E de calquera forma, o retraso, ao que fai mención, igual que todas as obras do Plan de Obras e Servicios, tuveron retrasos precisamente porque, efectivamente, houve a pandemia e logo despois subiron moito os cartos das facturas, das facturas dos materiales e ainda están por resolver moitas deses proxectos. Xo dixen, pero digo con respecto a ese e con respecto aos demais obras do POS. Do POS e todas as outras demais que estaban contratadas ou estaban aprobadas. Hai aproximadamente un mes coñecíamos pola prensa unha denuncia feita pola CIGA onde se falaba da falta de unha serie de recursos humanos en distintos centros educativos da comarca. Entre eles o CEIP San Marcos, xa que en primaria se superaban os ratios e precisaban un docente máis así como un reforzo de AL. Que sabe a equipa de goberno a respecto deste tema? Home, é a primeira noticia que teño. A mí non me chegan as queixas nin da AMPA, nin é a primeira nova que teño. Home, en xeral, o que teño que decir é que, visto a ratio que hai de profesores tanto en San Marcos como en Biós, home, outro día quedei sorprendido porque me parece que había 20 profesores en Biós e alumnos eran 140. Se facemos a división, a canto toca? 147 alumnos por profesor. Home, polo menos ali a ratio parece que é unha ratio bastante adecuada. A daqui ahora mesmo descoñezo-a, pero hai un lote deles, E nese aspecto, home, a mí non me trasladaron nada a pesar de ser un profesional dese tema, mas ademais ser un docente e un funcionario dese asunto. Nin a dirección do centro, nin a AMPA, nin ninguén me tratou ese déficit que dice vostede que hai de profesorado. Descoñezo. Vamos a ver, saliu na prensa logo que nos publicou. Pero vamos a ver, home, a CIGA é un sindicato, ten que defender os traballadores e cantos máis haxa e máis teña que ir, máis ten que defender os seus afiliados. Pero iso non é unha información, iso é unha información sesgada. A ver se nos entendemos. Eu entendo que un sindicato ten que defender os traballadores e cantos máis haxa, mellor. Eu iso sí que o entendo, pero, bueno, non deixa de ser unha información de parte. Siga. No pleno do 28 de marzo de 2024, o BNG trasladoulle á equipa de goberno unha pregunta sobre se xa se contactara co Arzobispado de Santiago para negociar unha posible cesión da Capela de Santo Amaro en Figueroa e poder intervir para a súa consolidación e posta en valor. A nosa sorpresa foi que o alcalde nos respostou que el pensaba que era o BNG quen ia iniciar as negociacións, como se estivésemos no goberno. Atendendo a isto, non sabemos se o alcalde non leu a moción ou leuna de xeito sesgado, posto que reproducimos textualmente o punto 1 dos acordos da moción. Que as autoridades municipais contacten co Obispado de Santiago de Compostela, dono da capela e do terreo no que se sitúa para negociar unha cesión do inmoble e deste xeito poder iniciar a actuación sobre a ermida e a contorna. A nosa pregunta volve a ser a mesma. Contactou a equipa de goberno co Arcebispado? Ten a equipa de goberno a intención de facer algunha intervención sobre ruínas da capela de Santo Amaro e a súa contorna?
E respondei no seu momento que, como comprenderá, eu entendo que o Bloque sexa un partido que ten unha determinada religión, que esa é unha cuestión particular del. Nós intentamos non ser asépticos nin ao cristianismo, nin aos árabes, nin aos indios ou a calquera outro tipo de religión que haxa. Vamos a ver, o único que lle estou dicindo é que, efectivamente, se vostede ten interés en que unha capela que sexa para o Concello, eu se lle dixen que faga as xestións oportunas. Agora ben, este Concello non vai arranxar unha capela para o culto ou para temas estrictamente religiosos. Esa ten unha propiedade e, polo tanto, podo aceptar unha donación? Podo aceptala. De feito, probablemente se acepte unha donación dentro de nun moito tempo, pero vai ceder aos veciños e que fagan con eles o que estime oportuno. Pero, desde logo, non que o Concello vai a facer quedarse con bens que se dediquen ao culto religioso. Xa respondí. Non, fai outra pregunta, se quere. Como xa dixemos anteriormente, cando falamos dos convenios, podemos ver que os convenios que podemos ver entre o Concello e o Deportivo topamos información contradictoria, unha serie de acordos dos que temos serias dúbidas de que se cumpriran. Puntos que aparecen nun convenio e noutros non, un convenio de 1999 sen firmar, sen asinar, fronte a un de 2003 asinado, etc. Ten pensado a Alcaldía facer unha auditoría sobre o cumprimento ou non de ditos convenios? Xa lle respostei antes. Eu, evidentemente, se vostede, por intereses privados, quere saber algo do tema do Deportivo e máis polo miúdo, eu, se quere, informolle á persona a cual vostede está defendendo. Insisto no asunto. Se vostede ten interés neses convenios do ano 2003, do ano 99, ten a súa disposición. E se considera que están mal, utilice o que estime oportuno naquele momento aprobaronse así, e así están. E, polo tanto, a partir de aí, faga o que estime oportuno. Pero volvolle a dar un consello. Non meta cuestións privadas nas cuestións públicas. É un consello que lle dou que vai salir mal parado, pero alá vostede. Todo o que se trae aquí vai á Asamblea Local, non o decide Blan García Roel. Vale. Xa entendín. Non me entendeu tamén ao principio. Xa sabía eu, pero xa sei que é un tema privado. Bueno, pero alá vostede, se con unha asamblea considera que o que se diga ali o ten que traer aquí ou non, eso é cousa súa. Pero eu o consello que lle dou é que as cuestións privadas non as meta, pero alá vostede, esa é cousa súa. Ten a equipo de goberno elaborada a ordenanza sobre o uso do galego no Concello como se aprobou en pleno no seu momento? Vamos a ver, se traslado á normalizadora lingüística. De calquera xeito, vou dicir algo, se quere, e se me permite. Se fai unha normativa para falar o idioma que empregar no Concello, vamos a ter un problema, que entón vamos a ter que reducir o uso do galego, porque evidentemente aquí en castelán non se utiliza nada. Nin o alcalde, nin os escritos que hai no Concello. Tanto, se vostede quere facer para regular o uso da lingua no noso Concello e que estén en igualdade coa lingua castelán, evidentemente facémolo, pero non creo que lle guste moito. Eu creo que a día de hoxe estás empregando en todos, absolutamente en todos os escritos, o galego. Se vostede o que quere é que se empregue máis o castelán, non hai problema ningún. Se lle dixen máis dunha ocasión, se quere facemos unha ordenanza do castelán a máis do galego. Quere que o fagamos? Eu simplemente quero que se cumpla a lei de normalización lingüística. Pois moi ben. Pois daquela, eu quero que se cumpla a Constitución. Vale? Por último, un rogo. Atendendo á concentración parcelaria de Bizoño e Vilacova, estudar a posibilidade de solicitar as masas comuns, se as houber, para a zona de Castro Maior e, deste xeito, preservar este reservorio arqueolóxico e que poida de ser de titularidade municipal nun futuro. Pois eso pareceme ben. Vou atender ao rogo e que se solicite, que se traslade e que efectivamente se hai alguma masa común que se poña ali se hai a posibilidade. Agradezo, yo, Unha dúda. O informe das casas Concheiro, non sei,
Vale, porque non se enviara a documentación. Vale, perfecto. Dos decretos da alcaldía, simplemente por si se pode aclarar unha cuestión. O decreto que figura, que remata no 703, queríamos preguntar polo nomeamento do director de explotación e plan de emerxencia da presa de Beche. Que funcións cubre? Quen foi nomeado? Porque non aparece aí no... Que funcións? Exactamente as funcións non xa sei. Mirámolas e xa lle contestarei. Non sei cales son exactamente. Sei que si se había nomeado o enxeñeiro agrónomo como titular e o arquitecto como suplente, pero exactamente calculo que debe de ser unha supervisión, porque realmente non creo que eles teñan a capacidade como para estar controlando a Besa de Beche, sino que creo que iso máis ben unha competencia da empresa que ten a concesión. Pero, bueno, para non engañalo, prefiero non contestarlle e dicir que o secretario que mire exactamente cales son as funcións. Gracias. E o último, con respecto ao 2025, no plan de obras e servicios, Abegondo vai a ter unha asignación como ven levando nos últimos anos. Gustaríanos saber se hai algunha previsión de hacia onde pode ir ese tipo de financiamento, en que obras, se hai algún tipo de obra prevista de arranxo, de reparación de camiños, ou se hai algo previsto para o 2025 con respecto a esa asignación. Vamos a ver, con respecto a ese asunto, hai dous técnicos do Concello, un é o arquitecto técnico e outro é o ingeniero agrónomo, que son os que van a facer as propostas en función, unha, dos camiños se están deteriorados, algúns deles, ou os que estén deteriorados para establecer prioridades, e logo despois hai un tema que xa falamos aquí no pleno, de que hai 3 ou 4 sitios en onde está programado facer saneamento, concretamente, se non recordo mal, a marxe esquerda baixando hacia Horto, un Crendes, pola marxe esquerda, porque o outro xa está. E aquí no Asadiño, que xa aprobamos nun plan de obras e servicios, o que son os colectores, e agora faltanos a depuradora, que vamos a comprar unha finca e facer unha mini depuradora en Cabanas, e o outro creo que era en Limiñón, se non recordo mal. Entonces, no plan de obras e servicios vamos a intentar ir metendo outros camiños ou actuacións que efectivamente se consideren urxentes por parte dos técnicos municipais, independentemente de que manter a supervisión, pero se ten algunha suxerencia que facer, nós, como comprenderá, tamén ya podemos aceptar, digo, de algún camiño, de algunha obra que considere vostede oportuna, pois podémosla incluir tamén. Moitas gracias. Levántase a sesión.